Tal día como hoxe, o 28 de maio de 1916, tiña lugar no Círculo Católico de Obreiros a xuntanza fundacional da Irmandade da Fala de Santiago de Compostela. Foi exactamente 10 días despois que a súa irmá da Coruña e pouco antes de que este movimento de amigos da Fala se fose asentando noutras vilas e cidades de Galicia. Así pois, traenos aquí a celebración do centenario da Irmandade de Compostela, pero tamén a celebración da nosa lingua e da nosa cultura, pois pola súa defensa e divulgación loitaron os homes e as mulleres vinculadas ás Irmandades da Fala. Como ben sabedes, este non é o único acto de homenaxe nesta xornada. A cidade histórica leva albergando durante todo o día unha chea de actividades vinculadas de maneira directa a esta Irmandade e máis concretamente o discurso inaugural da Irmandade Compostelar, que hai xusto 100 anos pronunciou o seu presidente, o abogado e concelleiro agrario Lois Porteiro Garea. E que ese discurso, estruturado en 12 puntos, en o cal Porteiro facía unha lectura da situación lingüística, política, económica, social e cultural de Galicia, serviu como eixe vertebrador dos actos propostos para toda esta xornada. Teatro, música, intervencións artísticas, mesas redondas, charlas, coloquio e agora poesía e algo máis de música tamén, para facer unha relectura interdisciplinar das palabras de Porteiro Garea que dá conta da súa profunda actualidade 100 anos despois. O acto que agora comeza vai xirar alrededor dos dous últimos puntos do discurso que pronunciou Porteiro nese momento fundacional da Irmandade Compostelar. Chámanse A crise da nosa poesía e Ramón Cabanillas. No primeiro deles, Porteiro apuntaba: un dos resultados máis claros do abandono do idioma galego é a falla de poetas de Nervo, de Freba, de Alma que nel escriban. E é que, ausentes xa, os grandes poetas do Rexurdimento, Rosalía, Curros e Pondal, Porteiro lamentaba a falta de produción poética en galego naquel momento e vía aquilo como un claro síntoma do abandono progresivo do idioma. Porteiro tamén contaba que o poeta Díaz Canedo lle dixera unha vez que a poesía só florece no idioma que se fala dende o berce. De xeito que fora del era imposible formular o sentir poético. Dicíao así hai un século. Isto terá-nos que dicir se segue sendo así os poetas que hoxe están aquí con nos para celebrar esta homenaxe. E é que co recital o que asistiremos agora queremos dar conta da boa saúde da que afortunadamente goza a poesía en galego hoxe grazas ao labor pola dignificación da nosa lingua de persoas como as que daquela integraban as Irmandades da Fala e de todo frutífero abano de iniciativas que naceron daquel xermolo e que aínda permanecen vivas hoxe en día. Para iso nos acompañan hoxe os versos de Lucía Novas, preocupados pola memoria do alcalde de Santiago, Ángel Casal, editor e membro das Irmandades da Fala. Os versos de Claudio Rodríguez Fer, que tanto levan clamando pola dignificación da memoria das vítimas do fascismo, entre as que se atoparon tamén membros das Irmandades da Fala. Os versos de Elena Villar Janeiro, que tamén son voz da nosa tribo, e os versos de Salvador García Bodaño, que tantos e tan fermosos poemas teñen formado para esta cidade e para versos comprometidos con Galicia e co galego, como tamén integrante das Irmandades Ramón Cabanillas. Así pois, todas pertencentes a diferentes xeracións, estas voces diversas están unidas pola poesía, a lingua e a memoria das Irmandades. Sen estenderme máis, nesta orde de intervención dou paso logo a Lucía Novas, Claudio Rodríguez Fer, Elena Villar Janeiro e Salvador García Bodaño. Levabas no corpo flor de vidro, alfabeto de soños, entusiasmo senlleiro, unha estrela nos beizos, o fulgor do futuro, unha folla de falla. Levabas a esperanza, o trasfego, a lingua da cultura do pobo, os libros recadados, o rebulir das ideas, as empresas de lume, as letras florecendo, o remuiño das canles, a biblioteca de auga, galerías de dédalos, vidros de ilusión, transparencia de textos. Levabas contigo a liseireza das obras, a grandiosidade de Pérgamo, un remanso de Angueira, o caracol da Nersía, o rumor das alturas, a Siria desenvolta, unha alfaia de verbas, o fragor da laboura, a pirámide lúcida. Mais soltaron os lobos no camiño,
e unha escuridade de crime asolagou o tempo. Grazas. Citando abertamente o Concello de Compostela, o pobo de Santiago e o personal organizador deste xusto recoñecemento que tanto honra as entidades e as persoas nel implicadas, vou ler un memorial das Irmandades de Compostela con Lorca ao lonxe, porque tan importante como facer memoria cívica en paz e con cultura é desprenderse da desmemoria incívica que durante décadas tratou de borrar ideas, creacións e mesmo vidas, como as de varios membros das Irmandades da Fala ou do citado Lorca, precisamente pouco antes por un daqueles editado en galego na rúa do Vilar de Compostela. Memorial das Irmandades de Compostela con Lorca ao lonxe. O irmán ergueuse unha mañá e non a viu. Saíu á rúa e non a viu. Fuxiu ao monte e non o viu. Volveu a casa e non a viu. E non tivo por onde camiñar que non fosen cunetas e cunetas. Mirou o caderno dos poemas e non había ringleiras, senón soamente cunetas. Cunetas, cunetas, cunetas. Onde soñara cunha irmandade libre e nosa Lois Porteiro Garea, cunetas. Onde se puxera en pé Irmandiño o nume libre de Ramón Cabanillas, cunetas. Onde libre editara Ángel Casal e cosera libre María Miramontes, cunetas. Onde pintaban libres Camilo Díaz Baliño, a súa irmá Lolita e o seu fillo Isaac, cunetas. Onde a Quintana paseaba en noite libre a Federico García Lorca como a lúa, cunetas. Onde o río Sara fluía de augas libres ao Sarela e os dous a Compostela, cunetas. Cada verso era beira dun suco o que tan só lle cumpría outro verso para converterse en cuneta. Cunetas, cunetas, cunetas. No lugar onde medran as silveiras e discorre a auga pola estrada, houbo antes un suco de sangue inzando de nomes as cunetas. A cuneta Ángel Casal Gosenge, segundo se venden de Cacheiras. A cuneta Camilo Díaz Baliño, segundo se vai dende Santiago. A cuneta do paseado anónimo, saindo da Falcona a todas partes. A cuneta Federico García Lorca, que ocupa toda a veiga de Granada. Cunetas, cunetas, cunetas. Así se fixo o Plan Nacional de Estradas de 1936, onde a silva medraba con máis arte, metralla. Onde o amor era libre polas curvas, metralla. Onde a verba se elevaba na rasante, metralla. Onde Galicia mencía en irmandade, metralla, metralla, metralla. Deixando a vida polos sucos, sementastes tramo a tramo toda a Gavia ata encher de esperanza cada foxo. Que queimen o meu corpo cando morra, que esparexan as cinzas por todas as cunetas, que volvamos a vida todos xuntos, aínda que sexen versos irmandiños, que volva a falar a irmandade ao Burgo, que volva a facer a dignidade ao mundo. Moitas gracias. Foi escrito para publicarse na revista Zurgai, bilingüe daquela este poema, pero xa pensando para as miñas voces. Está baseada nuns versos que me interesaron moito, de Blas de Otero. Me gustan as palabras de la gente, parece que se palpan, que se tocan. Estas son as palabras da miña xente, as palabras da miña tribo. A fala é xustamente a palabra que une estas hermandades, xa que logo é unha homenaxe á fala.
A terra é o rexistro máis preciso das voces que asuaron, voces de arado e remo, de tear e de artesa, afastadas da albura do papel, dos púlpitos de Deus e dos pupitres. O legón, agulla de picap, tira desde o silencio a voz dos mortos ensumida na terra, voces de lingua herdada e perseguida, voces rexas mamadas cando o leite, voces que permanecen na memoria do sol e máis da choiva. Voces da miña tribo, que soan liberadas de mostrarlle a miseria que os ángulos dun triángulo suman sempre dous rectos. Voces da miña tribo, que se ergueron coas albas e comeron o raso coas lebres e os paxaros, sen trusgaren os ollos no brillo do neón e sen vestiren saba de cinema, que non sentiron rúbricas no blog dun talonario nin estiveron cerca do pulcro calcetín do executivo. Voces da miña tribo, brosladas na elegancia do tafetá mariño e no veludo dos prados, engastadas nas almas dos poetas. Voces reconquistadas polas gargantas libres, anovando as brillantes, como o orballo das ervas na amencida. Boa noite. Vai dedicado a Ramón Cabanillas. Ramón Cabanillas formouse e integrou o corazón das Irmandades da Fala. Polo tanto, é un home que na súa vida prolongada foi o último deles que morreu no ano 58. No 59 rendeuselle na Universidade de Santiago, rendémoslle un homenaxe. A invocación del que se fai no poema vai suxerindo unha serie de situacións que hai que pluralizar. Non é cousa del solo o que os versos que aquí se refiren, senón a todo o povo galego, a esta irmandade e a esta fala. Esta noite ben quixera un corazón inmenso para chorarte quedamente nese non ser xa que trema nas tuas cousas. Esta noite, a beira do sono, doeme que o tempo xulague ese poema sen nome que a tua ausencia tece aquí, agora, neste instante no que ti xa non eres certo ao pé do teu destino. Mais quen sabe a onde van parar nosas mágoas. Il durme na memoria das raíces. Un debezo de liberdade levoute a outros eidos e penetraches de terra como un río para sempre sin ninguén. A súa morte pecháronse os camiños e os sonos. Agora o teu silencio apaga en ningures o ecoarse lene do noso pranto senlleiro. Na súa morte pecháronse os camiños. Unha música vaga tanxe no aire a cantiga fonda da tua partida sen volta. E todo te chamará inútilmente, buscándote no teu nome por esta beira de ti mesmo. A nada aniñou nos seus ollos doridos e a luz se lle foi por unha senda secreta que ignoran os faros. E as fouces serán quen relumbren no tempo da sega, mentres a nosa esperanza rube os cumios para se perder en Deus. Xa as mareas de Arousa terán de lembrar agora o teu nome, entre as escumas máis lenes do teu silencio. Xa nos piñeirais máis ignorados de Galicia, coxerán tecerá un pranto de vaguas, de adeuses e de iscas. Os beizos garimosos da brisa de outono saben da tua morte e levarán cara aos meridianos derradeiros o eco esmorecido da tua voz de terra.
Ergueito na tua ausencia como un mastro, eu sei que os velames das dornas máis antigas andarán a debuxar por todos os menceres extraños camiños que te van procurar en balde. Con teima, feriu-te a eternidade e fuxiches cara a morte quedamente, as súas contigo, dende os teus versos. Mais vai xa nos sulcos a tua semente, xa nas sementeiras anda a xermolar esa palabra que se che foi dos beizos denantes que ninguén a ouvise. Noso por sempre retornarás ao país da tua fala para pousarnos no corazón a espiñenta flor da liberdade. Dice sempre en ti, patria amada, eido da miña vida, agra da miña fala. Quero mellor este recordo que aniña nos meus ollos, esta patria que aínda lenta no pasado, total e cotidiana, solidaria e repartida, eses días que esmigallan como a broa no mantel das conversas esquecidas, esta nosa fala a nomear as cousas e as persoas, o soar das voces ben queridas e a leña a recender no ullar no rebulicio da cociña. Foron moitas as persoas vinculadas á Irmandade da Fala de Santiago. Jesús Culebra Rodríguez Filipe, Cima de Vilarrey, Victoriano Taibo, Miguel Gil Casares, Juan Barcia Caballero, Antonio Novo, Castro Blanco Cabeza, Miguel Ferrer, López Carballeira, Salvador Cabeza de León e tantos outros homes, pero tamén mulleres, porque elas tiveron un labor importantísimo, non só axudando económicamente a esta iniciativa, senón tamén aproveitando a plataforma para a loita polos dereitos da muller e constituindo tamén a Irmandade Feminina. Gracias. Boas tardes a todos. Eu estou aquí en representación dos familiares de Lois Portillo Garea. Estamos aquí netos, meus irmáns, meus primos, netos políticos, beznetos, incluso un soño neto, hai porteiros en outras partes de España, en Castellón, en Barcelona, en Sevilla. Aquí estamos, non todos, non podemos ser todos. Quería agradecer en representación da miña familia esta homenaxe ás Irmandades en particular a Lois Porteiro, o noso avó, ao Concello de Santiago, en particular ao seu alcalde Martiño Noriega. Gracias. E tamén aos participantes, aos poetas que falaron antes, a todos, pero en particular a dous amigos e compañeros do Ateneo que son Elena Vilar e o noso presidente do Ateneo, Salvador García Bodaño. Moitas gracias. Lois Porteiro naceu en Lugo, pero veio pronto a Santiago, moi novo, a estudiar primeiro no instituto e despois na universidade, na Facultade de Dereito, estudos que rematou con premio extraordinario e foi fixo doutor. Xa na época estudiantil xa participaba en un grupo que se chamaba Galicia Xoven, con xente como Castelao, Quintanilla, que reivindicaban a galicización da Universidade de Santiago. Rematada a carreira, traballou de secretario do Concello de Palas de Rei, despois de Arzúa, e xa voltou a Santiago como profesor na Facultade de Dereito e como abogado. Como abogado exerceu defendendo aos primeiros labregos e obreiros dos sindicatos que naceran con seu amigo e compañeiro Pasín. Tamén defendeu as mariñeiros de Rianxo e os labregos dos sucesos dramáticos de Porto do Son en 1916. O compromiso con Galicia, que a lingua galega do meu avó, Lois Porteiro, fíxono participar na fundación das Irmandades da Fala, tanto que foi ele aquí en Santiago que doi o discurso, como xa comentaban antes, o discurso inaugural. O seu compromiso ca Irmandades da Fala facíalle decir que as Irmandades tiñan que participar en política. El participou en política, presentouse ás eleccións municipal, foi concelleiro de Santiago, presentouse como diputado polo distrito de Celanova, sin éxito, foi tiroteado en un míting, falouse de Pucheirazo, non sei. Claro, a repentina morte en outubro de 1918 de meu avó, con 29 anos, foi unha pérdida enorme para Galicia, pero tamén foi unha enorme traxedia familiar. Truncou todo un proxecto persoal e familiar. Miña avó tiña 26 anos, o meu tío Luís 2 anos e medio, meu pai Narciso tiña 1 ano e 3 meses. Claro, truncou todo o proxecto familiar,
A miña avó acabou emigrando definitivamente a Argentina no ano 21. Os fillos quedaron aquí ao cuidado de seus avós, teño que citalos, Lois Porteiro Viña e Dolores Garea Ponte, e seus tíos, Santiago, Florinda e Lola, aquí ao lado, en San Roque 27. Miña avó non volveu a Galicia hasta o ano 1944. A figura de miña avó, claro, todos os avatares políticos que hubo na década dos 20, a partir de aí, a ditadura de Primo de Rivera, a chegada da República, cas esperanzas democráticas que foron frustradas para o golpe de Estado, e a posterior Guerra Civil, e a longa noite do franquismo, a memoria de meu avó quedou aí, pois, na familia e nos cantos iniciais. Eu teño que lembrarme aquí de meu pai, Narciso, de meu tío Luis, que recordaron, mantiveron a memoria entre todos nós, o noso avó, da miña tía Eru, e teño que facer un especial recordo da miña nai Gloria. Morreu fai pouquiño, e é unha pena que non poder estar aquí ela participando desta homenaxe. Inculcounos a toda a admiración e o respeto para a figura do noso avó. Eu quero rematar, xa que estamos con poesía, cos versos que Cabanillas adicou á morte de meu avó. Si sou capaz. Tiña na frente unha estrela, tiña no bico un cantar. Nas estrelas dos que camiñan namorados de ideas, a esteliña calumea os eidos de libertad. A cantiga dos escravos que solucan por voar, o canto harmonioso e forte das irmandás. Grazas. Moi boa tarde a todos e a todas. Grazas por acompañarnos neste día especial e por ategar este lugar con corazón quente, con celebración, tamén con reivindicación e, sobre todo, con emoción. Prometo ser breve, mas correspóndeme a min como alcalde dirixirvos unhas palabras nunha data tan especial como esta, nun centenario tan importante como que hoxe conmemoramos. Quero aproveitar para agradecervos a todos e a todas a vosa asistencia, que nos acompañedes neste acto tan fermoso. Espero que teñades disfrutado de toda a xornada e que disfrutedes dos actos que aínda temos agora a noitiña. Quero tamén agradecer a todas as persoas que colaboraron hoxe nos diferentes eventos que temos desenvolvido dende a mañán e durante toda a tarde a pesar do tempo. Tamén a equipa de técnicos, tantos da casa como os de fora, por conseguir artellar unha xornada que ben seguro ficará na nosa memoria colectiva. Agradecementos tamén especiais por ter posto hoxe verba e poesía ao acto a Salvador, a Elena, a Claudio e a Lucía. O día de hoxe non é para menos, a ocasión ben o merece. Teño que confesarvos que me sinto moi afortunado aquí nesta igrexa de Bonaval, con Castelao e con Rosalía de testemunhas, e celebrando o centenario das Irmandades. Para os que, como a min, nos definimos como galegos de nación, non pode existir marco máis solemne para unha celebración tan emotiva e tan simbólica. Celebramos un auténtico nacimento. Teño a certeza de que sen as Irmandades o país non existiría tal e como coñecemos hoxe, nen pola banda dereita, nen pola banda esquerda, estou seguro. O de 1916 é un ano que está marcado fortemente na historia de Galiza. É un punto de transición ao mesmo tempo que un punto de partida. É nese ano no que asistimos ao inicio dunha visión do país autocentrada e autorreferenciada, homes e mulleres que tamén hoxe foron lembradas e que tiveron a valentía de querer mudar o guión que dende os centros do poder tiñan escrito para esta terra. Quixeron imaxinar outros xeitos de concebir a nosa colectividade, quixeron escribir un roteiro diferente para os seus iguais, imaginaron un país distinto ao que outros tiñan deseñado. Foron valentes, moi valentes e audaces. É nese ano cando eles e elas, os e as discrepantes, aceleran o seu discurso.
herdeiras de todo o que viña acontecendo na segunda metade do XIX e aqueles primeiros anos do XX. As irmandades nacen como disidentes. Constitúense como a punta de lanza deses sectores galegos que se mostran diverxentes e contrarios á asimilación política e cultural que se tiña predeseñada durante as décadas anteriores. A construción do Estado liberal español encontra neles unha trincheira de dignidade colectiva, de estima polo propio, de vontade de construir un país pleno. Constitúense como bos e xenerosos. A todas e todos eles debemos ser tal e como somos hoxe, 100 anos despois. Compre recoñecer que o motor desa xénese é a lingua. Non hai dúbida. O galego, a maior creación colectiva do noso pobo, é o gran catalizador. Reivindicar a dignidade para a lingua galega é a característica principal das primeiras irmandades da fala, que nacen nese mes de maio de 1916 e que rapidamente se estenderían por toda a nosa xeografía. Este amor pola lingua logo se transformará nun amor polo país e polas súas xentes, logo se transformará nunha alternativa de reivindicación política que procurou un outro destino para Galiza. Compostela, a nosa cidade, xogou un papel importante en todo este proceso. Sentímonos orgullosos e orgullosas de que Santiago fose un dos lugares precursores e o motor do movimento. A Irmandade da Fala santiaguesa é a segunda que se constitúe en todo o país, só 10 días despois da súa homóloga coruñesa cunha íntima conexión entre ambas. Un domingo, 28 de maio de 1916, celebrouse a súa reunión fundacional, tal día como hoxe, hai xusto 100 anos. Unha primeira xuntanza que estivo presidida, ademais, por un home que era edil da Corporación Compostelá como hoxe o lembrou a súa familia, a familia Porteiro. Estou a falar do abogado e concelleiro agrario Lois Porteiro Garea. Prometo ser breve, mas correspóndeme a min como alcalde dirixirvos unhas palabras nunha data tan especial como esta, nun centenario tan importante como que hoxe conmemoramos. Quero aproveitar para agradecervos a todos e a todas a vosa asistencia, que nos acompañedes neste acto tan fermoso. Espero que teñades disfrutado de toda a xornada e que disfrutedes dos actos que aínda temos agora a noitiña. Quero tamén agradecer a todas as persoas que colaboraron hoxe nos diferentes eventos que temos desenvolvido dende a mañán e durante toda a tarde a pesar do tempo. Tamén a equipa de técnicos, tantos da casa como os de fora, por conseguir artellar unha xornada que ben seguro ficará na nosa memoria colectiva. Agradecementos tamén especiais por ter posto hoxe verba e poesía ao acto, a Salvador, a Elena, a Claudio e a Lucía. O día de hoxe non é para menos, a ocasión ben o merece. Teño que confesarvos que me sinto moi afortunado aquí nesta igrexa de Bonaval, con Castelao e con Rosalía de testemunhas e celebrando o centenario das Irmandades. Para os que, como a min, nos definimos como galegos de nación, non pode existir marco máis solemne para unha celebración tan emotiva e tan simbólica. Celebramos un auténtico nacimento. Teño a certeza de que sen as Irmandades o país non existiría tal e como coñecemos hoxe, nen pola banda dereita, nen pola banda esquerda, estou seguro. O de 1916 é un ano que está marcado fortemente na historia de Galiza. É un punto de transición ao mesmo tempo que un punto de partida. É nese ano no que asistimos ao inicio dunha visión do país autocentrada e autorreferenciada, homes e mulleres que tamén hoxe foron lembradas e que tiveron a valentía de querer mudar o guión que dende os centros do poder tiñan escrito para esta terra. Quixeron imaginar outros xeitos de concebir a nosa colectividade. Quixeron escribir un roteiro diferente para os seus iguais. Imaginaron un país distinto ao que outros tiñan deseñado. Foron valentes, moi valentes e audaces. É nese ano cando eles e elas, os e as discrepantes, aceleran o seu discurso, herdeiras de todo o que viña acontecendo na segunda metade do XIX e aqueles primeiros anos do XX. As Irmandades nacen como disidentes. Constitúense como a punta de lanza deses sectores galegos que se mostran diverxentes e contrarios á asimilación política e cultural que se tiña predeseñada durante as décadas anteriores. A construción
do Estado liberal español encontra neles unha trincheira de dignidade colectiva, de estima polo propio, de vontade de construir un país pleno. Constitúense como vós e xenerosos. A todas e todos eles debemos ser tal e como somos hoxe, 100 anos despois. Compre recoñecer que o motor desa xénese é a lingua. Non hai dúbida. O galego, a maior creación colectiva do noso pobo, é o gran catalizador. Reivindicar a dignidade para a lingua galega é a característica principal das primeiras irmandades da fala, que nacen nese mes de maio de 1916 e que rapidamente se estenderían por toda a nosa xeografía. Este amor pola lingua logo se transformará nun amor polo país e polas súas xentes, logo se transformará nunha alternativa de reivindicación política que procurou un outro destino para Galiza. Compostela, a nosa cidade, xogou un papel importante en todo este proceso. Sentímonos orgullosos e orgullosas de que Santiago fose un dos lugares precursores e o motor do movimento. A Irmandade da Fala santiaguesa é a segunda que se constitúe en todo o país, só 10 días despois da súa homóloga coruñesa e cunha íntima conexión entre ambas. Un domingo, 28 de maio de 1916, celebrouse a súa reunión fundacional, tal día como hoxe, hai xusto 100 anos. Unha primeira xuntanza que estivo presidida, ademais, por un home que era edil da Corporación Compostelá, como hoxe o lembrou a súa familia, a familia Porteiro. Estou a falar do abogado e concelleiro agrario Lois Porteiro Garea. El foi un dos protagonistas daquela xuntanza que no Salón do Círculo Católico de Obreros deu pé á constitución da Irmandade de Santiago. Durante toda a xornada de hoxe quixemos celebralo, especialmente facerlle un recoñecemento que tamén continuará durante o ano coa edición dun caderno e coa instalación dunha placa conmemorativa. Tamén reproducimos en facsímil o seu discurso naquel acto de hai 100 anos, un texto que esperamos vos resulte tan interesante como a nós, con certeza que sí. Porteiro foi o conselleiro primeiro, daquela directiva inicial da que tamén facían parte destacados membros da sociedade compostelá da época, como Salvador Cabeza de León, catedrático de Dereito, Miguel Gil Casares, Vitoriano Taibo ou o líder obreirista José Pasín. O concelleiro compostelán foi un dos maiores teóricos deste nacente galeguismo político. Ademais, contaba cunha avanzada visión lingüística e social, de fundamentos ideolóxicos profundamente progresistas. Tamén foi un firme defensor dos dereitos das mulleres. O seu pensamento situábase moi por diante da maioría dos seus compañeros de movimento e época. Ademais de teórico, Porteiro foi fundamentalmente un activista, xa dende os tempos de líder estudiantil. Como profesor de Dereito Administrativo na Universidade de Santiago, pronunciou o primeiro discurso en galego. Como académico, estudou o sistema parlamentario español e as súas redes caciquís. A súa presenza era habitual nos xornais da época, tribuna dende que atacaba os principais problemas daquela Galiza que nació ao albor do século XX. O seu discurso divídese en 12 puntos que funcionarán como discurso fundacional da Irmandade. Estamos diante dun texto que necesita lerse pausadamente e situando no contexto da época para poder interpretalo correctamente. Un discurso dos máis avanzados daquel momento, no que fala de lingua, máis onde se centra tamén na economía, na cultura e naquelas outras necesidades que el consideraba fundamentais para analizar e diagnosticar correctamente Galiza. No primeiro dos puntos, preséntase como un neofalante, como unha persoa que nunca foi educada na lingua do seu pobo. Preséntase como un activista que desexa recuperar a fala, dignificala e construir un movimento social que traballe por logralo. Un discurso cargado de forza que non pretende procurar axentes externos os que culpar dos problemas dos galegos e das galegas, senón confiar nas capacidades do país para resolvelos. A súa é unha visión optimista en tempos de crise. Fai propostas para avanzar colectivamente, sempre cando Galiza fose capaz de recoñecerse, de impulsar un ambicioso proxecto de modernización económica, de conseguir novas e mellores infraestructuras, de consolidar a súa visión no mundo e marcar unha xenda exterior propia. Así de actual semella este discurso, aínda que teña xa 100 anos. Despídome xa, reiterando o agradecemento meu como alcalde, tamén o de toda a corporación do Concello de Santiago que aquí represento. Aprendamos de Porteiro e das Irmandades, e tal e como di o noso himno, que interpretaremos para concluir o evento, os tempos son chegados. Moitas gracias.
Cabañas, tamén membro das Irmandades da Fala e cuxa campa está aquí neste Panteón de Galos Lustres, queremos dedicar o seguinte concerto do tenor Joaquín Pixán e o pianista Manuel Pacheco, que interpretarán con voz e piano varios poemas musicados que se recollen no traballo titulado Ramón Cabanillas na música. Naceu en Asturias e Joaquín Pixán interesouse moito pola produción poética galega, demostrando así que quizáis non hai fronteiras nin para a lingua nin para a poesía. E mostra diso é tamén o seu traballo sobre Rosalía de Castro, ao cal pertence o último tema deste concerto e co que tamén queremos lembrar a nosa matriarca, cuxos restos foron, por certo, os primeiros en repousar neste panteón.